o Estado español computa no conxunto da Unión Europea como un dos estados no que destaca a fraude fiscal sobor de calquera outra das razóns. Esta xunto con tamén, efectivamente, as rubleiras do desemprego no conxunto do Estado español. Como saben vostedes, España ten máis ou menos a mesma estructura tributaria que países como Francia, como Alemania e como outros semellantes. Máis ou menos temos a mesma estructura impositiva, temos máis ou menos os mesmos tributos e os mesmos tipos impositivos. Estamos quizáis un pouco alonxados no que ten que ver co IBE, pero no resto dos tributos as condicións son semellantes. Si ben é certo, temos un problema de recabación, temos un fallo, unha grande eiva estructural que está sendo consentida por parte do Partido Popular no que ten que ver coa recabación que permite que esteamos nunha distancia que nos sitúa, perdón, a 10 puntos do PIB co resto das medias europeas. Vou poñer un exemplo, por exemplo, o tipo do imposto de sociedades en torno ao 30%, finalmente, na recaudación, como saben, efectivamente recaudamos tan só nas medias o 5% do mesmo, é dicir, que realmente temos como un grande burato no que as exencións fiscais, as bonificacións e outros beneficios fiscais efectivamente permiten que nos aloxemos de facto de todas as medias europeas. Mesmo GESTA, o Sindicato de Técnicos de Facenda, e mesmo tamén a Axencia Tributaria está sinalando que este grande burato que son as bonificacións e as exencións acada ata un total de 40.000 millóns de euros. Pensen que o déficit que temos se sitúa na actualidade en 70.000 millóns de euros e de ter afrontado ou combatido estas prácticas de bonificacións e exencións, pois seguramente non permitirían que se levaran adiante os recortes contra as maiorías sociais que hoxe aplica con eficacia e dureza o Partido Popular contra todos e todas os traballadores deste país. Mesmo tamén, como saben vostedes, isto ubícase nunha situación na que a economía mergullada, aínda que non temos datos veraces e certos sobre a mesma, a Axencia Tributaria sitúa entre o 20 e o 25% do conxunto do PIB, é dicir, que estaríamos perto de 1 billón de euros, que efectivamente están sin aflorar, están ocultos para o conxunto de todos e todas nós. É dicir, que entre 200.000 e 250.000 millóns de euros non tributan. Por tanto, temos dous grandes buratos, 40.000 millóns de euros de bonificacións e exencións fiscais, e temos outro grandísimo burato que supera os 200.000 millóns de euros que teñen que ver coa fraude fiscal. Xustamente por estas razóns, xa dentro do ano 2005, pero fundamentalmente o 5 de marzo do 2010, o Goberno Central aprobou un plan integral de prevención e corrección da fraude fiscal, laboral e tamén da seguridade social. Mesmo neste plan, que é minucioso e contundente, plantéanse unha serie de actuacións que ata o de agora eran obxectivos vitais da propia Axencia Tributaria. Por exemplo, o control da fraude por infravaloración e contrabando de determinadas mercancías, os traballadores falsamente autónomos, por exemplo, o plan de loita contra a fraude fiscal a través dos paraísos fiscais, por exemplo, todo o que ten que ver con as rendas non declaradas depositadas en entidades de crédito na Unión Europea, e, por exemplo, o que ten que ver coa iniciativa que hoxe Alternativa Galega de Esquerda trae, que era, a todo agora, a investigación sobre signos externos por vinculación á fraude fiscal ou blanqueo de capitales. Particularmente, sorprende a iniciativa do señor Montoro nestes tempos nos que, xustamente, a Administración Tributaria iba a investigar en dous municipios do noso país, en Vila García e en Cambados, un total de 49 investigacións que teñen que ver con as chamadas os bens subutuarios ou os signos externos que teñen que ver con as vivendas de alto valor catastral, con vehículos de luxo, con trofeos de caza importados, con, en definitiva, unha serie de produtos que, efectivamente, a todas luces reflicten que están vencellados nesta práctica da que hoxe falábamos pola mañán, que é a que ten que ver
co narcotráfico. Semella que esta actuación, ademais, estaba sendo moi eficaz no que ten que ver con o servicio de vixianza aduaneira, que, como saben, ten conseguido recabar 100 millóns de euros só no que ten que ver con estas actuacións de economía mergullada, pero sobre todo de diñeiro negro vencellado ao narcotráfico. Isto ten bastante que ver, ten bastante importancia no noso país, porque lonxe de ir decrecendo na situación de crise a economía mergullada o diñeiro negro, acaba de incrementarse no pasado ano un 6,4% o noso diñeiro negro, e casualmente Galicia no conxunto do Estado español pois ten nada máis e nada menos que o inefable dato do 40% de crecemento e de actuacións ilícitas. Por tanto, semella que este plan que se ten aprobado no ano 2010 era de bastante importancia para o conxunto de Galicia, particularmente en intres nos que efectivamente está sendo posto en cuestión pois mesmo o vencellamento, non? Do narcotráfico con financiamentos ilegais de certos partidos políticos. A verdade é que non sabemos si casual que xusto cando o señor presidente da Xunta pois publicanse unhas imaxes nas que aparece vencellado a unha amizade que ten que ver con un narcotraficante como é Marcial Dorado, efectivamente o señor Montoro dá instrucción de paralizar esas 49 investigacións que estaban levadas, que estaban sendo levadas adiante no conxunto de Galicia. Bueno, a verdade é que o señor Montoro xa foi preguntado por esta cuestión no Senado e dixo que non se tiñan paralizadas as investigacións. Eu teño que decir que nos fixemos as consultas á Axencia Tributaria e, si ben é certo que non paralizaron este plan, que é moi longo, si é certo que de facto se les deu instruccións ao persoal para que non se acometeran estas investigacións que ata agora se estaban levando adiante. É certo que isto ten bastante importancia, porque vai na procura unha senda contraria. É certo, temos un grande burato negro que é a fraude fiscal, temos os 35 empresarios do IBEX pois que teñen as rendas en paraísos fiscais, sin embargo, temos un goberno que está recortando os recursos da propia Axencia Tributaria e mesmo temos un goberno que acaba de reducir pola metade os recursos vencellados ao Greco, como sabedes, ese grupo de actuación que ten que ver dirixido directamente, efectivamente, á persecución da fraude fiscal e, sobre todo, dirixida ao narcotráfico. A verdade é que non ten moito sentido, non? Que si un quere aflorar, non? Ou mesmo se está practicando recortes profundos no conxunto da poboación, pois o sensato sería que ataque directamente a fraude fiscal e, sobre todo, efectivamente, que leve políticas tributarias que nada teñen que ver co que se está a facer aquí. Lonxe de facer isto, efectivamente, o Partido Popular, o señor Montoro, fai agasallos fiscais aos seus amigos e lonxe daquela amnistía fiscal na que nos dicía e prometía que iba a recaudar un total de 40.000 millóns de euros, o que obtivo tan só foron 1.200 millóns de euros, e mesmo tivemos que sufrir o bochorno de que persoas inefables como o señor Luis Bárcenas, tesoureiro do Partido Popular, pois efectivamente é un dos que sae beneficiado por esas prácticas que non son máis que absolutamente delincuentes. Non podemos ter máis que certo cariño, non? Con estas prácticas, non vou a rematar, que dende logo evidenciarían, non? Que se poden facer as cousas ben, sobre todo, non sei, nos facemos alguna pregunta na Alternativa Galega de Esquerda, por exemplo, por que non se pode publicar aquí a lista Falquiani, por que razón ten tantas persoas o Partido Popular. Eu vou dar algúns nomes que se publicaron nos medios de comunicación: o señor José María Aznar, Dolores de Cospedal, Rodrigo Rato, Narcís Serra, Eduardo Zaplano, Miguel Boller, José Folgado, Carlos Ochada e moitísimas persoas importantísimas do conxunto do Estado español que aparecen publicados na lista Falquiani. Dende logo, isto é unha indignidade. Semella que por esta razón, efectivamente, o señor Montoro deu a instrucción de paralizar
unha das actuacións que máis relevancia tiña na actualidade, efectivamente, sobre todo na, no que ten que ver coas costas vinculadas especialmente ao narcotráfico no noso país. Con todo, hai varias enmendas presentadas polo Partido Socialista e o Partido Popular e polo Bloque Nacionalista que, á vista como o formulen, efectivamente estamos dispostos a transaccionar.